campeón, nin unha sola transferencia nova para Galiza, que costaron un duro. Entón, o sistema de financiamento actual é un montón de trampas para inculcarnos a filosofía españolista. Isto é clarísimo. Entón, o que di é que en Galiza as competencias nosas son 7.043 millóns que veres ali. O Estado parece entregar a Galicia, pois son esos 7.043 millóns, para o cual considera unha capacidade fiscal galega que son, neste ano, 5.099 millóns. Se temos unha capacidade fiscal de 5.099 millóns, 5.100, pode decir, me permitides, e resulta que as competencias son de 7.044, está claro que somos tan pobriños que ni siquiera podemos cubrir as competencias que temos. Entón, ten que vir o Estado Salvador, e lle teño que dar o rato para que se vexa, ten que vir o Estado Salvador con a súa solidaridade a través dunha serie de transferencias de fondos a darnos os 1.943 millóns que nos faltan para cumplimentar os 7.043 millóns de custo das competencias. Non sei se isto está claro. E fixadevos que este tema, eu xa non quero afinar moito, é bastante complicado, porque suministrar os servicios na Galiza é complicado, pero é que o que debería lograr realmente, o ideal que nós tiñamos que lograr, é que todos os cidadáns galegos tuveran a mesma accesibilidade aos servizos públicos.